Parking Santa María Nay o Parque Más Barato de Galicia. Vamos a ver, desde luego hay un difícil equilibrio entre lo que es la libertad de movilidad, la, la libertad de movimiento y la libertad que tiene el ciudadano salir. Y es un difícil equilibrio en el sentido de las medidas que hay que tomar de confinamiento por el tema de, de la pandemia que estamos padeciendo. Si yo digo, ¿qué pensaría en que los niños puedan salir? Hombre, hay algo que es curioso. Es decir, esto es una paradoja. Tú puedes salir acompañando a tu mascota con el perdón de las mascotas, que hace normal que salgan, pero no puede salir acompañando a un bebé o no puede salir acompañando a un niño. Yo creo que estamos en el momento, sí es cierto que a lo mejor hay que esperar unos días, pero yo creo que es el momento de que los niños necesitan salir. Los niños, lo hablábamos en otro programa, necesitan sol, los niños necesitan claridad, los niños necesitan espacio. Llevan un mes recluidos entre cuatro paredes, es que tenga suerte. Y esté en una, en una vivienda rural, que tenga una finca o que tenga un chalet, bueno, pues a lo mejor ni se entera de esto. Pero aquellos que están en cuatro paredes y que tengan eh, un balconcito o no lo tengan, yo creo que ha llegado el momento de salir del balcón. Claro, <coughs> si me preguntas cuándo es el momento, creo que hay que esperar unos días, ver cómo está la curva de la pandemia. Afortunadamente, parece ser, si esto no cambia, que esto va frenándose un poco, aún no estamos en bajada, pero se va frenando. Si sí es cierto que en la provincia de Orense hemos tenido una elevación de casos en, en los últimos días, por lo tanto, a lo mejor hay que tener un poco de cuidado esta semana o a mediados de la semana que viene. Pero yo creo que los niños, un niño acompañado con su, por su padre o por su madre, no tiene por qué tener ningún problema. ¿Qué, ¿Cuál es el problema que yo le veo a los niños? Bueno, pues que los niños tocan todo. Si un niño va a tocarte... Eh, la pared, va a tocar una puerta, a lo mejor se tira al suelo. Eh, claro, ahí es donde hay que tener unas medidas muy estrictas. No creo que le se le pueda poner a un niño una mascarilla, sobre todo a un niño pequeño, porque bah, eso va a ser una bronca de cuidado. Pero bueno, yo creo que salir progresivamente los críos, si se dice que un niño debe estar de dos a tres horas, eh, hablamos de niños pequeños, eh, fuera de o sea, en el ambiente exterior, pues aquí que salga en una hora. Salir una hora acompañado de su padre o su madre. Nosotros en Carvalliño tenemos un montón de sitios, tenemos el parque allá al lado, que puedes ir a dar una vuelta y en una hora vas una, das un paso hasta el parque y vuelves al centro de, del casco urbano. O salir alrededor de casa o salir cerca de casa en el sentido de que, de que rodees la calle donde vives. Claro, hay que tener eh, cuidado con el distanciamiento social, es decir, que no se junten con otros niños, porque entonces ya fastidiamos el tema, que no se junten padres con otros padres para comentar la jugada. Entonces, si los padres o los tutores o los familiares son responsables, creo que los niños debían y deben salir. Salir en esas condiciones con mucho cuidado, con mucha higiene, sobre todo al llegar a casa, pensar. que si el niño sacarlo con los guantes, pues si niño que es un niño que toca todo, pues al llegar incluso darle una ducha al crío, eh, acostumbrarlo a intentar que no toque las cosas, que es difícil si es muy pequeño, pero creo que es el momento de que los niños deben salir un poco de, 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 ese encierro y que no va, no creo que haya muchísimos más casos porque salgan los niños. Eu entendo que as familias, sobre todo as familias con nenos, por suposto, que tamén os nenos están pasando unha situación moi estresante, moi angustiosa e moi difícil. Pero eu quero mandar un mensaxe de que o que temos agora é que conseguir erradicar o virus. O esforzo que fixemos durante este armario de 30 días, temos que ter moita cabeza para non precipitarnos a hora de tomar unha decisión nova. Os nenos deben de salir, eu penso que sí, Como e cando ese é o gran debate que incluso a Asociación Nacional de Pediatría está traballando en un informe para, me imagino, que darlle ao goberno e ter unha decisión que hai que tomar. Cales son os problemas principales dos nenos? O neno, para a tranquilidade de todas as familias, eu creo que xa o saben, é moi eh, resistente a este coronavirus. Prácticamente non hai tasas de mortalidade en nenos, prácticamente non hai lesións en nenos, algúnas lesións, eh, digamos, de tipo na piel, como nos dedos de armado, nos dedos de pé, poden anunciar que é un paciente asintomático, un pequeno catarriño, prácticamente desapercibido. Cal é o problema? Que son grandes transmisores do virus. Por lo tanto, non é un problema que les socollan, pero é un problema de que se eles o collen, cando cheguen a esa familia, a esa casa, eles, inda que non nos enteremos prácticamente de que o teñen, se o máis peligroso, o poden transmitir a esa propia familia. Por lo tanto, eu creo que o desconfinamento, cando se empece a facer, no primeiro que hai que pensar é nos nenos, porque a súa saúde mental, os seus problemas psicolóxicos, os seus terrores nocturnos, Eu recomendo eu tamén desde aquí ás familias unha cousa. Controlar a televisión e, sobre todo, controlar as conversacións familiares de diante dos nenos. Se eles ven que estamos todos con unha gran ansiedade, con medo a morrer, con medo a quedar sin traballo, con medo a un futuro desconocido, eles non din nada, pero van escoitando e iso vai traballando na súa cabeza. Por tanto, eu, eu recomendo aquí casi, casi, que hai que actuar como director desa película tan maravillosa que se chama Vita Bella, non? La vida es bella donde ese pai que na maior das dificultades, pois pues cantaba reía, elles axudaba a leválo con moita calma e con moita tranquilidade. O día que salgamos moita xente pregunta oiga, pero como é posible que podamos sacar a pasear os cas e non podemos sacar a pasear os nenos hai un tema que é relativamente sencillo de explicar Os cas, cando volven, non transmiten o coronavirus e os nenos, cando volven, si o poden transmitir. Isto que quere dicir, non quero estenderme moito, os nenos deberían de salir cando chega o vento, sí. Deberían estar en grupo, non. Deberán levar mascarillas no transporte escolar, seguramente sí. Poden pasear por lugares non comunitarios, donde non haxe outros nenos, acompañados sempre dun maior e con todo o control, sí. Eso todo é do que estamos falando. Eu creo que non pode haber nadie, nin non o goberno de España, nin de Galicia, que non sea consciente da urxencia de que os nenos salgan. Pero o peor sería unha actitud insensata. Por lo tanto, que o pensen ben, que non lo digan pronto e que podamos ter unha tranquilidade a todos. Que os nenos que queremos todos sacar a rúa, cando os saquemos, os saquemos ca máxima seguridade para eles e para as súas familias. Boas a todas e todos eh, bueno, O primeiro eh, que quixera decir é que a opinión que, que vou a dar é unha opinión totalmente personal Dende a miña profesión e dende a miña persoa como, como pai de, de familia neste caso O primeiro que temos que ter en conta, como preventólogo que son, é eh, que temos que ser coñecedores eh, de que a, a curva de percepción de risco, eh, na medida en que disminuye esa percepción de risco, lóxicamente vai aumentar a probabilidade de contagio. Quer decir, se nos percibimos unha actividade como non peligrosa, pois automáticamente vamos a realizar esa actividade porque entendemos que non vai a ter ningún risco eh, eh, dita actividade. Por local, eh, eh, considero canto menos peligroso vai ser esa percepción de risco. Se eu estou eh, facilitando a un, a un grupo da sociedade a posibilidade de poder sair, estou entendendo que ese grupo de, social non ten o risco que, que pode asumir outra persoa en canto a, a contagio hacia os demais. Por lo tanto, sí que sería importante entender que se disminulle a percepción de risco, aumenta a probabilidade de contagio. En segundo lugar, eh, quixera eh plantear esta pregunta, eh nun, bueno, na, na rede social un un compañero meu comentaba que ata que punto este confinamento é inhumano. Eh, lóxicamente estamos a falar dun confinamento que na, no, no que eu entendo eh, de, ninguna, de ninguna maneira un confinamento inhumano, senón que é un confinamento nas nosas casas, co servicios que, co todos os servicios que, que pode ter un, un neno, eh, co apoio da familia, lóxicamente, que están os proxenitores coidando deles, co cal non entendo esa inhumanidade da que, da que está a falar neste caso este compañero eh, por outro lado tamén me plantexo a pregunta en canto a que idades serían as idóneas para poder sair ou, ou, se, se poderían sair os máis cativos eh, a idades infantis ou se poderían sair tamén os adolescentes ou por que unhos sí ou outros non quer dicir, non é eh, ou que medidas serían as propicias para poder sair, acompañar dun adolescente un, un adulto eh, que, que metros teñen que quer dicir, é todo moi moi oscuro en canto a que non hai un unha norma que nos permitise ese confinamento ou esas barreiras de seguridade que entendemos que son lóxicas para para manter as medidas de protección. Eh, tamén me planteo se realmente isto é unha necesidade real ou unha necesidade social. Se se realmente eh nos lle preguntamos os nosos cativos que o que queren son eles os que nos están pedindo que por favor nos coidemos e que, e que entendamos que isto é perigoso o sea, eles mesmos son coñecedores de que realmente estamos nunhas medidas extraordinarias para todos non só para eles, senón para toda a sociedade en xeral, para unha poboación mundial polo tanto, eles son coñecedores e son conscientes de que neste momento non poden sair, polo tanto entendo que eles son os, os primeiros que exixen que quedemos na casa. Polo tanto, non é unha petición dos nenos, senón que é unha petición máis ben social, non é real. Estamos la creando na medida en que vamos a plantexar esa posibilidade ou que queren plantexar esa posibilidade, e cando xa estamos facilitando esa posibilidade os nosos cativos. Se non existe, realmente non a van a plantexar. Eh, Quixera, para rematar eh, entender que eh, todos estamos no mismo barco, todos estamos remando nas mesmas eh, situacións e todos entendemos que esta situación é moi difícil, pero salvo excepcións, entendo que eh, por exemplo, cando hai unha enfermidade non solo física, senón tamén mental o millor sería o profesional de saúde mental que entubese que considerar a necesidade de que esa persoa saíse non solo cando falamos por exemplo, de nenos autistas co, co espectro autista, senón incluso pois nenos con TDAH o millor si sí que podería haber un informe que se que ese neno poidese sair determinadas horas ao longo da semana, pero polo resto entendo que están ben atendidos e eh, estamos nun estado excepcional polo tanto temos que eh, aceptar as, as decisións que entendemos que son as máis lóxicas para este estado de confinamento Parking Santa María Nai O parking máis barato de Galicia